Era moi pequena, así, non lembro, pero creo que desde que tiven así uso de razón, pois estaba moi presente a música. Agora, despois, já máis profesionalmente, os 20 anos, máis ou menos, non? E dai ata agora, sempre vivindo da música. Pois é un pouco parecido, porque eu tamén de rapaz andaba ca guitarra, así, un pouco xogando con ela, bueno, teñamos grupos, tal, de chavales, pero realmente tamén o empezar a traballar a música como algo profesional tamén foi a partir dos 20 anos. Que desexaba de ser cando eres pequenos? Pois, música. Bueno, no meu caso, sí, sempre quise iso, non? Estaban nos meus sonhos, ainda que logo estudiei filoloxía, porque, en fin, había que estudiar unha carreira universitaria, etcétera, pero bueno, a música sempre estivo máis presente e tivo máis peso, por lo tanto, acabou cumpríndose o meu desexo de ser. Eu, non sei, igual sabía máis o que non quería ser que o que quería ser. Igual tiña máis claro que eu quería ser, porque o de músico, bueno, sempre me gustou tamén. Pero tiña outras cosas. Eu quería ir a África. Mira, pois acabaste siendo a través da música. A través da música que eu ia. Sei o que máis quería. Como vos conocestes? Pois exactamente, non sei. Tamén hai moitos anos, porque sabes que pasa? Que cando estás no ambiente musical, cando que nós traballamos en, digamos, en estilos diferentes de música, pero claro, no ambiente musical os artistas pues, coñécense, e logo tamén hai unha cosa que temos en común, a pesar de que cada un traballa un pouco en diferentes estilos, e é o tema que falamos antes da lusofonía, que tanto ele como a mí pues, temos moito contacto con artistas de Brasil ou de África, de Portugal. Entón aí conectamos moi ben nese mundo de intercambio con outras culturas, e aí temos moito común. Por iso fixemos este disco, pero este disco naceu de outra maneira. Sí, hai 2 anos, o sea, é a primeira vez que cantamos. A primeira vez, ainda que fixéramos algo así puntualmente, pero isto foi unha viaxe a Argentina con outro proxecto que se chamaba Atlánticos, con Budiño, Rosa Cedrón, e cando eles regresáronos, deixamos marchar a comitiva e quedarnos de almas viaxeiras por ali para ver como estaba o ambiente musical destes países de Argentina, Uruguai, Chile, e aí naceu este proxecto, de un xeito así un pouco casual, sen moita estrategia, que eu creo que ten iso do encanto. E logo descubrimos que as nosas voces empastaban moi ben, que tiñamos máis afinidades das que nos pensábamos, e aí naceu. E o que logo foi un disco, tampouco era a nosa idea facer un disco, logo foi así. É moi difícil xuntar a guitarra eléctrica co flauta. Depende de con que non falas, creo, pero traballando con Xeno é difícil, porque ela é unha persoa que gusta moito experimentar, non? E probar cousas novas. Sempre, además, cando estábamos tocando, pues, como que tocábamos hoxe, non dixe? Ela era que me azuzaba a mí, dicía, dalle caña. Porque se vas meter unha guitarra eléctrica, mete. Non andes, sabes, así de medias tintas. E eu creo que un pouco a clave é esa, que se hai ganas de experimentar e as cousas fanse con respeto, me refiro a que, por exemplo, nesta canción que vou prestar aquí, a idea é a mesma, é dicir, a pandereta está tocando e ela di, isto é unha arma poderosa das mulleres. Tanto que poderosa, hai moita forza. Hai falta unha guitarra que tamén exprese a mesma forza, non? E por eso caixan ben, son instrumentos que teñen esa posibilidad. A que países viaxastes como artistas xuntos? Xuntos, pois estivemos, como decía ela antes, non? En Chile, Argentina, Uruguai, despois fomos a Reino Unido. Sí. O último que volvimos a Argentina. E a última xira, que foi a máis forte, nos Estados Unidos, ahora estivemos en Nueva York, Chicago, Boston, Los Ángeles, San Francisco. Unha xira dun mes e pico. Sí, longa e moi bonita, porque nos permitiu coñecer todos eses lugares e comprobar tamén que a nosa música ten moi boa acollida, non? E que o idioma non é unha barreira, servimos para constatar o que xa sabíamos, pero de un xeito máis palpable ainda, non? Hai moitos sitios que fomos que era a primeira vez que se escutaba falar en galego. Sí. O cantar en galego. Non, en falar, non.
pero cantar poemas galegos ou cancións galegas cantadas era a primeira vez, que está moi ben, ir abrindo portas por aí. A que países desearedes prossimamente? Pois de momento non sabemos, pero estamos aí planificando algo en Brasil, en fin, noutros países, e ainda non o temos pechado, pero bueno, moi pronto. Porque este proxecto naceu con esa vocación viaxeira, polo tanto... Ora, de viaxar non paramos. Chegaches de Lisboa onte. Sí, é certo. O lunes marchamos tamén outra vez para Portugal, o martes eu marcho para Mozambique. O sea que pasa que xuntos o proxecto común, pues tamén planifica, porque as cousas que temos é que cada un de nós despois ten a súa carreira musical. Entón temos que compatibilizar. Claro, este é como un encontro, non? Entón se pode dicir, bueno, pues vamos a reservar tal mes alá adiante xa na xente para facer unha xira destas, non sei que. O resto do tempo, aunque facemos concertos como ahora, pero tamén cada un estamos cultivando a súa leia, por entendí. Cales son os vosos hobbies? Pois, a mí gustame sulfatar os tomates. Os sacho. Os sacho, justamente. Andar na bicicleta. Andar de trola, pues, sempre me gustou e sempre me gustará. A min gustame moito tamén pasear, falar con a xente que quero e cada vez máis aprecias eses momentos, non? De pausa, non? E de falar de outras cousas que non sexan de música, de rir, de descontrair, que se di en portugués, que é unha palabra que me gusta moito. Andar de trola. Andar de trola, vaya. Comúnmente. Na época do instituto, que música ou que grupos escutabas? Na época do instituto, os Beatles era o que escutaba máis. O Porriño tamén, curiosamente, en Mos, a zona de onde eu son, tamén era moi Beatlemaníaca, por tanto tamén escoitamos moito Beatles. No meu caso, escoitei moitos cantautores daquela, non? Silvio Rodríguez, Emilio Batallán, en fin, influíronme moito, e posteriormente xa un pouco máis a música tradicional, pero iso veo un poquinho despois. O que tamén era moi interesante era que escutabas a música dos discos que viñan, pero tamén había, a ti tamén che pasou en Porriño, e eu estaba en Santiago tamén, que había moitos rapaces que facían grupos. Entón, ti estabas... Foi unha época que me coincidiu a nós, máis ou menos, así que era todo tamén dos grupos de punks, que era moi interesante, porque os grupos se montaban sin saber tocar moito, só por ganas de facer as cousas, non? E non tiñan que ser uns grandes mestres para ter o grupo, e iso foi unha época moi interesante, porque vías a moita xente que se, de certa maneira, primeiro que se divertía, e segundo tamén que lle poñían imaginación, sin ter moitos recursos de saber tocar moito, facer grupos, non? E había muchísimos grupos, e sempre estabas tamén de troula, sempre estabas no medio de oxe, que vai tocar este ali, pois iba a ver, o sea que... E iso ten, ás veces o que está máis próximo tamén ten máis influencia do que parece. Sí. Porque méteche na cousa o asunto de pois non tens que ser un mestre para poñer as túas propias cancións. Iso é interesante para vos, non? Para que vos lanceres, e hoxe serviu este concerto para que alguén de repente lle despertase as ganas de tocar a guitarra, de compoñer, de cantar, en fin. Iso é importante, como un alimento para a alma, para vivir un pouco mellor, non? Perderlle o medo, non? Porque moita xente, ainda coñece a xente que lle pasa eso, pero que eu ainda non son bastante bo como para facer a miña propia canción. Eso, non. Ti empeza, e despois xa, non? E non tens que ser un fenómeno para empezar, despois xa te vas facendo, se acaso. Tivestes algún pequeno erro no concerto? Que pregunta máis chula. Non, esa pregunta foi boa. Sempre hai varios. E logo nos fan rir moito. No momento fastidian bastante, pero... O tema, por exemplo, que te equivocas na letra, ou que non te sei, entre outro, ou por exemplo, tamén moitas veces pasa que vas cantar e queres facer eso, e non podes facer eso diante do micrófono, non? Ás veces estás aí, e vas a cabeza para outro lado, pasan moitísimas cousas. E moitos erros, algúns se perciben e outros son imperceptibles, sabemos nós, pero
Que pasa que, claro, ensayas, se vas ensayado, preparas as cousas, logo os imprevistos non te... Ten recursos, digamos, non? Para sair do paso, digamos. Pero... de todo. Cal foi o concerto con máis persoas foron vos? Que máis? Persoas foron vos. Esa é unha pregunta boa. Sí. Xuntos, como este proxecto, sí. Pois non é, que igual, non? Sí, no Museo de Eti, en Los Ángeles, igual foi. Sí. Fueron 2 días. Era un teatro moi grande, no Museo de Eti, en Los Ángeles. A verdad que estaba cheno, os 2 días. Sí, eu non sei calcular cuántos se había. En Cálida tamén. Pois non teño ni idea, pero... Pero logo, claro, tamén cando tocas o aire libre, ven máis xente. Iso sí. O sea, no Intercéntico claro, de no Intercéntico de Moaña, ou no San Froilán. Claro. Estivemos o ano pasado. Pero son o aire libre, sabe, pasa moita xente por aí, tal. Pero así de un teatro, ese foi o máis, creo que até agora, o show máis grande. Tedes algún outro traballo aparte de... E a mí sempre... traballar fora da música. Acordaste que te digo. E ti a que te dedicas e tal? Son músico, xa vamos a ver, de que traballas? Esta é unha pregunta moi que nos facían moito, non? Pero é unha boa pregunta, porque o que che permite responder é que é moi difícil vivir da música, non? Moito, sí, moito. Hai que perseverar, non? É un oficio complicado, pero sempre digo que é o oficio máis hermoso do mundo, non? O sea, poder contar a tua maneira de ver a vida a través da música e vivir diso, non? Non ter uns horarios que te impidan dedicarte tempo, pues eso, a compoñer unha canción, a estar paseando na bicicleta para inspirarse e logo compoñer, en fin, todo eso. É un traballo tamén. Eu, para este un traballo que te chegas às 3 da mañá, ás 4 da mañá, tens que cargar, descargar, subirte esa parte do escenario, pero tens todo outro, tamén faz de camionero, de cargador, de moitas cousas. Entón eu ando na bici, moito, para non pisar de ningún lado, non traballo. Vou cumprir 48, o sábado. E entón vou na bici, e dime un veciño da lá, un día debe pasar e dime: hai que traballar menos e pasear, o sea, traballar máis e pasear menos. E digolle: eu estou traballando, e ti? Porque para mí é traballo estar un pouco, manter un pouco a forma, porque senón eu, mire ese bicho. Onte cheguei de conducir 600 kilómetros ás 4 da mañá a casa. Cheguei, descarguei eso, non sei que. Se non estás un pouco... Logo son moitas horas de viaxes, moitos avións, moitos... Dormir pouco, en non lugares... só pola trola. Non, porque o traballo ás veces é así, ou tes que madrugar mogollón para viaxar, entón xa estás preocupada cos horarios e con tus meses. Claro. Igual de ben, pero bueno, forma parte do traballo, do oficio. É que neste oficio faz moitos traballos, e aparte deses tamén logo está os traballos de oficina que faz para organizar as cousas. Son os peores. Para coordinar, que se vas a facer unha xira, pois, a ver, hai que comprar os billetes de avión, pero hai que reservar os hoteles, pero hai que... Oye, pero que este dixo que podía o mércoles, pero non pode, pero non quedáramos que o mércoles e ahora me cambias todo, bueno, xa deixa que chamo todos outra vez, oye, que este non pode o mércoles, entonces ti que día pode, así. E temos xente que nos axuda, claro, pero mesmo así é un traballo, e a comunicación, comunicar o que faz, ahora mesmo é outro traballo engadido que antes non teñamos tanto, que agora é casi obrigatorio, non? Estar nas redes sociais, comunicar, iso, pues, os medios, facer entrevistas, etcétera. Todo iso forma parte tamén do noso traballo. Por tanto, a resposta, tedes o teu traballo, aparte de... Non, xa temos abondo. Cheja de verdade. Como describiríades a vosa primeira vez no escenario? Que pregunta máis boa. É que eu a primeira vez... Eu creo que tiña 4 anos, ou así. Se é a primeira, facía de... Éramos, non sei que era un conto, e salíamos do escenario, e cada vez que dicían a palabra... Como era? A palabra... Entón, os etnos, dicían os osos pequenos, teñemos un platillo, así. Cada vez que sonaba a palabra os etnos, teñemos que facer...
A primeira vez, imagino que estábamos ali, de pequeno, non te subes ao escenario, empezas a flipar. Claro, flipar co... E distraeste, porque eu son ser. Eu son ser. E veño son ser. Eu vou dar lá. Fora de ritmo total. Pero bueno, foi a primeira. Eu non sei, os meus avós tiñan un restaurante, bueno, unha tasquiña tamén, onde a xente iba ali a cantar tamén. E entón aproveitaba que había público, entón subía a unha mesa da casa dos meus avós. Para min era como estar, claro, na casa estaba xentes ali tomando os viños e cantando, e eu subía ali a cantar, aproveitando. Esa foi así o primeiro escenario que lembro. Esa non fix artista. Bueno, na miña casa decían que aproveitaba calquera momento, calquera audiencia, ¿no? Logo no instituto, no cole, etc. ¿No? Logo xa, a primeira vez, lembro que cantaba cos mans nos petos, ¿no? Ainda o fago de cando en vez, ¿no? Pero era unha sensación de moita timidez ao principio, non? E logo vas vencendo, non? Un pouco. E, bueno, aprendendo a comunicarte mellor ca xente. Moitas grazas. Oye, eu teño unha curiosidade. Como se dirá en galego o sexo? Porque esa palabra non é... O sexo, non. O xiño, non? Ursiño. Será o xiño. Ursiño. Urso en portugués, pero aquí... Si, no urso tamén. Urso tamén se di en galego, ¿verdad? Ursiño. Podes deixar de gravar, porque... No, bueno, é unha parte normal. No, é que...